Máis de 9.000 estradenses pasaron durante o 2008 polo Departamento de Servicios Sociais da Estrada para facer algún tipo de consulta ou reclamar servizos. Segundo a concelleira Ana Sorei, a cifra supón un 56% máis que o ano anterior, unha subida motivada en gran parte pola crise. A demanda nos servicios sociales cada vez é máis. Por a situación de crisis e por todo, porque a medida que canto máis programas vas poñendo en marcha, máis demanda existe, non? O departamento traballou con 2.000 unidades familiares, xestionou 155 usuarios no programa de axuda no fogar e certificou a 39 dependentes xa valorados, a maioría grandes dependentes e mulleres. O 65% dos usuarios do departamento son mulleres e a información máis demandada é a relacionada coa orientación e asesoramento no acceso aos recursos sociais, destacando o aumento na demanda de información relacionada co acceso á prestación de axudas no fogar e de residencias e internados. A concelleira informou tamén a un total de 12 inmigrantes, a maioría procedentes de Marrocos ou países do leste, e rexistrou un descenso no número de emigrantes retornados.